Hai soamente unha lei, traspasa todas as leis espirituais, se sen yugo. O pecado orixinal, o concepto do error fundamental, é unha mentira pronunciada en contra da soberanía incontestable do espírito humano. O único pecado é a sumisión e a esclavitude. Que a chama negra arda e arroxe gran sombra. Benvidos á Xanela Espiritual ou á espera de un nome mellor. Hoxe vamos a entrevistar unha persona singular que nos vai a dar unha visión galega ou a visión dun galego sobre o que ven sendo algo así como crer no demo ou nalgúna das súas personificacións. Teño comigo a Melody, que me vai axudar neste camiño de descubrir a escuridade que camiña entre nós, con organizacións secretas, comidas de bebés, asesinatos xogando rol e todo eso que di a televisión. Así que dou paso a Melody, que nos vai a comentar un pouco seriamente de que vai o asunto. Bueno, pois hoxe estamos aquí para explorar con Pete que é isto do satanismo ou o culto a Satán. Así resumidamente. Non fai falta máis explicación. De feito, é o que quero xa preguntar, de que é iso do satanismo? Quen é Satán? Vale. Ben, a ver, o satanismo non é o mesmo co culto a Satán. Cando falamos do culto a unha deidade demoníaca, estaríamos a falar realmente de demonolatría, que é unha cousa extremadamente minoritaria. O satanismo é primeiramente unha filosofía extremadamente individualista nos seus preceptos, é dicir, hai unha frase en todos os tipos de satanismo que é como unha especie de mantra que din que eu son o único Deus e alí onde eu vou non hai outro Deus máis que eu. Entón, a idea non é cambiar un Deus monoteísta por un demonio, senón por encima de calquera pretensión metafísica ou espiritual a propia individualidade da persoa practicante do satanismo. Entón, falaríamos non dunha religión dogmática, senón dunha práctica espiritual. Hai tres tipos de satanismos. Está o satanismo ateo, que é o satanismo puramente filosófico. Logo estaría o satanismo teísta, que sí que ten prácticas máxicas e ritualísticas, pero inda así non falamos dun culto da adoración. Unha adoración aos demonios sería un insulto ás mesmas forzas e ao mesmo practicante. E logo hai un tercer tipo de satanismo, que é o satanismo ocultista ou o satanismo gnóstico, que é onde se enmarca a práctica que eu sigo, que é o luciferismo. O luciferismo é un tipo de satanismo ocultista que aparece na práctica que eu fago. Isto ven dos anos 50 e 60 do siglo pasado. Bueno, converxen varias liñas do ocultismo occidental dentro do luciferismo. Logo, se queredes ahondar un pouquiño máis nelo, pois vos podo contar, pero vamos, o luciferismo é unha práctica espiritual, non é ninguna religión dogmática, nin é un culto de adoración, é unha práctica que está encadrada dentro do que se chama o sendeiro da man esquerda. En moitas cousas parecese o tantra hindú, noutras parecese a ritualística do ocultismo occidental. E pois iso, nós non adoramos o demo. O demo somos nós, é o demo que nos adora a nós. E bueno, pois un pouquiño así algo sintético. Si, iso de adorar o demo sería a idolatría, non? Sería demonolatría, Que en culto realidade. faz? É unha cousa realmente, eu creo, fíxate, levo 15 anos
no ocultismo e aínda non coñecín a ningún demonólatra. A satanistas de moitos tipos, sí, pero demonólatras ningún, porque é unha cousa moi minoritaria realmente. E como se chega ao satanismo? É dicir, cal foi o teu camiño espiritual para chegar ao satanismo? Chegaches Claro. directamente ou exploraches outros campos antes? Non, eu levo 15 anos no ocultismo. 15 anos, sí, na práctica ocultista. Eu comecei no cristianismo, fun un cristiano practicante durante a miña xuventude máis dende os 10 aos 15 anos, máis ou menos. Eu xa tiven experiencias espirituais moi pronto na miña vida, non? É unha cousa que a min perseguiume dende sempre. Entón, logo tiven unha grande crise de fe coa adolescencia, coa aparición da sexualidade, as cousas que o cristianismo coarta moi pronto e de forma moi radical no desarrollo psicosexual da persoa. Entón, aí empecé a interesarme por outras vías. Eu practiquei, fun ordeado con 18 anos nunha tradición neotemplaria francesa, logo seguín estudiando rosacrucismo, o hermetismo, a bruxería, prácticas pagás, o último cambio que fixen foi, pois, fai xa case 5 anos que foi co cambio ao luciferismo. A nivel de amizades, familia, control laboral, non sei, no teu medio en xeral, como se vive ser luciferiano? O luciferismo está moi en paz cos desexos materiais e coa vida terrenal. Hai unha parte moi importante da nosa práctica que se encadra dentro do traballo co mito de Belial, que é o señor deste mundo, non? Que se utiliza como arquetipo para comprender a relación co mundo circundante a nós, e que sempre pon en como dalle moita importancia aos teus desexos, as túas ambicións tamén, non? E non é unha práctica que che faga renunciar nunca a ningunha desas cousas. Ao contrario, non? Encádrase dentro do teu propio desarrollo espiritual, o desarrollo persoal como en busca das túas ambicións, non? E dos teus desexos persoais. Entón, a nivel laboral e económico, pois iso, é sempre, eu diría que o luciferismo que fai é sempre dicirche que busques a túa excelencia no mundo, non? Que estés sempre buscando aquilo que che fai máis poderoso, que che fai máis eh, como máis baseado na vida, non? Con máis capacidade monetaria, máis capacidade, sempre unha búsqueda da excelencia en todos os sentidos, non? Se eso é, ao final, o teu desexo, porque tamén pode haber practicantes que digan, non, o meu desexo é irme a vivir a unha comuna no monte e plantar patatas, non? Ao final é un pouco, ao final, na base, o que hai é cal é a túa ambición, cal é a forma na que ti vas a verte realizado na vida, e ti tes que perseguir cal é o teu desexo, no? Que é unha forma de descubrir cal é a túa vontade espiritual profunda. No? A nivel das relacións coas outras persoas, pois, somos xente moi amable, non somos ningúns tipos de fillos de puta nin nada polo estilo, nos temos tamén os nosos amigos, temos as nosas parellas, somos persoas que amamos como todo o mundo, tamén odiamos como todo o mundo, e cando odiamos nos non o escondemos, sería a diferencia, non? Pero vamos, que non hai ningunha, non sei, ningunha intervención que digas es que este é luciferista porque se ve que come bebés ou vai por aí facéndolle a putada a xente. Non se trata diso. Non sei, un poquiño iso. Eu
a nivel de quen sabe quen son luciferista na miña vida cotidiana, as persoas do meu traballo non o saben, pero as persoas que son amigas miñas son bastante aberto con isto. O sea, eu tamén son poeta, son artista. No meu círculo artístico a maioría da xente o sabe. A pouco que me coñeces, como eu estou todos os días practicando, meditando, tal, sempre vai haber un momento no que che diga hoxe non podo quedar porque é algo que pasa normalmente. Entón, que rapidamente a xente, a pouco que che acerca, xa sabe que eu practico isto, a miña familia o sabe. Eu vivo coa miña nai que está enferma e coido dela, ela o sabe, o sea, son bastante aberto a este nivel. Entón, así por resumir, sería unha práctica da vontade. Justamente, sí. É dicir, para nós, o único Deus que nos aceitamos é a nosa vontade profunda. Nós pensamos que hai unha especie de teleoloxía, é dicir, hai como un mandato á realización da vontade profunda da persoa que ten que ver con unha especie de realización da propia, eu non sa se nos poñemos metafísicos poderíamos decir dun cumplimento da propia natureza na realización da vontade espiritual dunha persoa. Nos consideramos que todo o que facilite a expresión desta vontade profunda é positivo e todo o que traballe en contra de isto e que faga que esta vontade se escravice, se someta, é o negativo. Entón, isto tamén o que fai é que acaba dándolle a volta a como lemos certas cousas, nós, non? Logo podemos falar un pouquiño máis diso, pero sí, isto ven un pouco do culto celénico de Aleister Crowley, que é unha das liñas que conversen dentro do luciferismo, con todo o tema do Estaba culto. por decircho, de se tiña algo de base na maxia do caos, nesa idea da vontade como inicio da maxia, do cambio e da transformación. Efectivamente, é que no luciferismo converse o satanismo tradicional, que é o satanismo máxico teísta, non? Converse Celema, converse Chaos Magic a través de, sobre todo, de Osman Spare. Logo conversen un par de liñas de bruxería tradicional europea, como a Kunin Folk e o Cultus Sabati, e outras cousas, non? Hai varias liñas de maxia occidental ao redor. E de Celema, de Osman Spare, do Chaos Magic, é onde se bebe toda esta filosofía da vontade e da realización persoal, que é o que se chama no luciferismo a apoteosis, é o obxectivo, non? O chegar a un estado máis aló de Deus, non? Onde eu son o único Deus que existe e ali onde eu vou non hai outro Deus máis que a realización última da vontade espiritual. Para alguén que nos este a ver barra escoitar e que nunca foi a unha misa satánica ou a algo diferente a ir o domingo da festa e despois a comer, como sería unha práctica deste estilo? O sea, como sería Claro, un o sea, como se reza? xa. Como se aplica o culto, digamos? Sí, a ver, o culto ten unha gran parte, a práctica ten unha gran parte de práctica solitaria. Eu diría que o 90% da vivencia do luciferismo é solitario e fácese na solitude da túa propia casa. A maioría dos luciferinos temos unha parte da nosa casa que dedicamos soamente á práctica da nosa tradición. Eu teño unha habitación adicada onde eu teño un altar e teño tamén a miña biblioteca e onde eu leo, onde eu escribo e onde eu cultivo a parte da miña vontade. Entón, esta práctica solitaria no día a día é meditación todos os días, unha pequena
lectura dun ritual ou dunha invocación buscando o que xustamente o Chaos Magic chama o estado de gnosis, que ese estado de conciencia expandida ou de conciencia alterada, ¿no? Onde ti chegas a vivenciar, a experimentar as partes máis espirituais de ti mesmo. E logo hai unha parte é o que se vive en loxia, que soe facerse unha ou dous veces ao mes, que cando te xuntas con xente para facer rituais ceremoniais máis grandes. Pero o gran peso da práctica levas en privado totalmente. É unha práctica, pois iso, de moita meditación, de moito estudiar tamén, de estar constantemente lendo, buscando. Tamén é unha práctica que non ten, é dicir, nós no luciferismo rechazamos todo Deus e todo maestro e non aceitamos sobre a nosa vontade espiritual ningún tipo de inxerencia externa. Isto leva a que hai unha especie de anarquismo epistemológico no luciferismo. A que dous persoas poden traballar nun mesmo grado, porque logo a orde, que é a orde de fósforo, ten varios grados onde ti traballas co árbol Clifford, que é un dos árboles cabalísticos. Dous persoas poden estar nun mesmo grado traballando cousas distintas, poden incluso ver o mesmo tema ou unha mesma práctica de formas diferentes, porque o que importa non é que, para nós, o que importa non é que teñas un carnet, que digas, mira que guai, eu son luciferista, non son un fillo de Satán. Non, o que importa é Non vos podedes purgar entre vos mesmos, entonces. purgar a que che refires. En plan, vamos te botar de ser luciferiano porque non eres puramente luciferiano. Sí que podemos, pero eso ahora falaremos delo. Dicía que, claro, que o que importa non é que teñas o carnet, é que realmente a persoa este comprometida co seu propio, consigo mesma e co seu propio traballo. Entón, un ritual, cada persoa pode facelo a súa maneira, cambialo, hacer o que lle pete con el, non? Eso para empezar. Entón, claro, o luciferismo, además de ser privado, é moi individualista. Moi individualista. E Pero logo, imagino que hai unhas pequenas directrices para poder comenzar a desenvolver a túa práctica, non? sí, Unhas pequenas guías. sí, pero son guías máis en plan, para comenzar a práctica necesitas aprender a meditar. A meditación os budistas a fan así, os tantras a fan así, os tal a fan así. Estudia, busca, practica, encontra a túa, a que che sirve a ti. Eu teño compañeiros meus, o sea, eu, por exemplo, eu practico para entrar en estado de gnosis, en estado meditativo, eu traballo coa Kundalini, que é un tema que ven do Tantra, que a min me sirve moitísimo. Eu, ademais, esa práctica é alterado para traballar dunha forma específica, non? Pero eu teño compañeiros aos que a Kundalini non lle serve. E o que a eles lles serve é entrar no espacio ritual totalmente coa luz totalmente apagada e centrar a mirada nunha vela. Eso é o que a eles lle fan meter, non? Hai como unha serie de indicativos no sentido de o que ti precisas é a meditación, saber como invocar, saber como tal, encontra forma que a ti che sirva para ilo, non? E para eso ti tes que poner da túa parte todo un proceso de investigación, de descubrimento e de práctica das diferentes formas, non? É moi anarquista realmente o rollo. Máis que unha orde militar, non seríamos como os bruxos que encantan os bosques, sabes? E que están por aí perdidos, pois sería un rollo parecido. Cada mestrillo ten o seu librillo, como quen di. E chegas a ter estados verdadeiramente alterados de conciencia, quer decir, chegas a... Sí? Sí. Pero levouche bastante ata que o conseguiches, non? A práctica. Eso é un pouco picar pedra, tamén. É así. Claro. Eu agora estou levando ao grupo que está comenzando aquí en España, que está empezando grado cero.
Eu o que sempre lles digo é que soamente hai unha forma de pasar por aí, que é pasar por aí. O sea, non hai máis. Hai que pasar por elo. É picar pedra. É moitos días de cando estás cansado e volves do curro, sentarche e meditar cando non che apetece unha merda. É como tocar o piano, ao final, non? Unha práctica parecida. Pero se insistes, te mantés no compromiso contigo mesmo coa práctica, ao final si chegas a ter. Non sempre estás na experiencia cumbre, nin moito menos. Isto ten os seus propios tempos, a práctica, non? Que é o que non se pode facer, o que se considera pecado ou cal é a vía para ser mellor persoa? Claro. A ver, o satanismo propón, o luciferismo propón que cada ser humán ten dentro de sí unha vontade espiritual que dentro do mito sería as estrelas caídas, non? Ou os anxos caídos no mundo material. Entón, para nós, o mal verdadeiro, o mal absoluto, non é o mesmo que o mal moral. Son dous cosas distintas. O mal moral é unha cuestión moi humana que ten que ver con facer dano a outras persoas, coa criminalidade humana, non? Pero o mal absoluto, o mal metafísico non é a criminalidade humana, é un mal antigo, é un mal que non é gris como a criminalidade humana, é negro como a noite dos tempos. O que significa este mal en realidade é a división. É o motor do mal absoluto, é aquelo que se opone á unidade. É aquelo que busca a división e a individuación das conciencias e das formas, falando dunha perspectiva metafísica. Entón, na práctica, isto significa o que xa diximos antes, que non hai máis Deus ca eu, e que o obxectivo da práctica satanista é a búsqueda dunha vontade, pero é unha vontade con carácter espiritual, é unha vontade que ten un carácter de realización existencial profundo na vida, que ten o carácter da realización do sentido que eu lle otorgo á existencia. Entón, ten que ver cunha perspectiva tamén existencialista, filosófica. Para nós, todo que facilita a onda nesa vontade miña en oposición ás cousas que son impostas pola cultura ou que tenden a un sometimento da vontade, é o que é bo. Inda que en algúns puntos poida parecer que se distancia da moralidade normal. En cambio, as cousas que someten a miña vontade espiritual profunda á realización do sentido existencial da miña vida, pero que lle otorga unha especie de tranquilidade comunal, podríamos dicir, a conciencia, son as cousas que consideramos como malas. Ese sería o mal para nós. E por eso se di o que leía ao principio, que o único pecado para un luciferista é o sometimento.
Nesto habería moito que falar, porque claro, falamos dun sometimento, por exemplo, do pensamento libre. Do pensamento libre a cousas como pensamentos, correntes de pensamento que tenden a unha gregarización da persoa, ¿no? A unha gregarización, a unha disgregación da individualidade na vontade comunitaria ou social, digamos. Soe dicirse que a man esquerda é un camiño de moita soidade e que chega un momento en que realmente un empeza a experimentar un aislamento en certos aspectos moito máis grande do que o fai alguén que practica un camiño de espiritualidade da man dereita. Justamente porque hai moitos puntos que difiren da comprensión normal da propia vida, do que tes ao redor e das persoas incluso que dentro da espiritualidade viven un camiño de man dereita, e iso fai unha sensación de illamento moito máis grande e de silencio. Hai moitas cousas que mellor non comentar moito, non? Non vai a ser que de repente Vox saia elexido e acabemos todos cun tiro na cabeza, non? Entón, é un pouquiño esa é a perspectiva que temos nós sobre o ben e o mal no luciferismo, non é o que diría, non? Hai partes do luciferismo que levanche a buscar prácticas que ti necesitas facer para blasfemar contra as partes que che foron impostas de pequeno e sentir o teu propio distanciamento destas reglas tan estrictas que se impón sobre o pensamento libre, sobre a liberdade da propia vontade. É un pouco o que diría nese aspecto. Mira, e como encaixa nesta perspectiva o consumo ou exploración de sustancias psicotrópicas? Porque, por un lado, hai persoas que opinan que poden servir para a apertura de conciencia, pero, por outro lado, tamén é evidente que alteran os sentidos, as percepcións e causan adiccións. Entón, un luciferista, que postura tería? Ou cal é a túa postura, vendo que cada luciferista tería a súa postura? Sí, un pouquiño é iso, que cada luciferista vai ter a súa postura, pero sí que é certo que dentro das persoas que eu teño máis cercanas na práctica do luciferismo, hai unha sensación un pouco epicureísta das drogas, non? É dicir, non hai nada prohibido, xa de entrada, non? Xa de entrada non hai nada prohibido. Pero hai unha sensación de que dentro da práctica espiritual, cando un empeza a meterse nas profundidades do que é unha práctica diaria, é máis importante o benestar da túa propia conciencia que o prazer inmediato da droga. Entón, a maioría dos luciferistas que eu coñezo hoxe en día, eu estou dentro dese grupo, non utilizamos as drogas como forma recreativa case nunca. Falo das drogas cotidiás, como os porros, o MDMA, a cocaína, todas esas merdas, non? Porque valoramos moitísimo máis a perspectiva da nosa práctica diaria, que xa nos fai ver cousas, estar nun estado alterado de conciencia sen ter que consumir merdas, non? E logo... Bueno, entendo que unha adicción tamén se pode entender como que somete a túa vontade. Claro, efectivamente, é que ten moito que ver con iso, exacto, sí. Ademais de que é máis importante a práctica que o placer a un nivel de adicción, unha adicción nunca é boa, ¿no? Efectivamente, ¿no? E a nivel explorativo, tipo esta xente New Age que se vai de fin de semana a meterse a ayahuasca para contactar co seu eu interior ou algo así, unha persona luciferiana máis ou menos na tua liña, que diría sobre iso? Hai dous cousas que eu diría. A primeira é que as drogas dentro da práctica ritual ten que darse nun momento no que a persoa xa
pola súa práctica, soamente coa práctica xa poida alcanzar estados parecidos. Entón, ti tomarías unha droga ritual e xa terías a capacidade de controlar máis ou menos e navegar máis ou menos a experiencia da droga. Eso por un lado. E segundo, non podes basear toda unha práctica espiritual en tomar drogas, porque ao final non vas a saber que é parte da túa práctica e que é o que a droga está producindo por si mesma. Entón, nós na nosa tradición temos unha tradición de plantas, chámanse os venenos de Samael, que non son as plantas como a ayahuasca e tal, son os venenos europeos, como o beleño, o estramonio, a belladona, a amapola, todos este tipo de plantas, ¿no? Que se ensinan unha vez estás xa dentro, levas xa varios anos, digamos, facendo a práctica, xa estás nun dos grados intermedios, o que se ensina é que o seu uso solamente debe darse como moito unha ou dous veces ao ano, nun momento moi específico da práctica ritual. Porque a importancia, volvo mesmo, é que ti entendas, ti sexas capaz por ti mesmo de alcanzar estados similares. Estas plantas as utilices cando nun momento do ano vas facer algo moi puntual e queres utilizar o boost, non? O boost da planta para investigar ou facer cousas, non? Pero, dende logo, os luciferistas non baseamos nin a nosa vida cotidiana, nin a nosa práctica no uso de drogas, nin estupefacientes. E non porque estea prohibido. Non o hacemos porque non o consideramos necesario, segundo cal sea o trato que se lle dé, o consideramos incluso contraproducente para a nosa vontade espiritual. Como, o sea, volvendo un pouco aos tipos de interaccións e tal, hai algún tipo de casamento luciferiano ou comunión luciferiana ou orden sacerdotal, acábanse os sacramentos. Estudiaros de pequeno e olvideinos, pero creo que se entenden os exemplos. Sí, hai partes da vida ritualizadas, ritos destos de paso que marcan unha etapa diferente. A ver, o que temos nós dentro da orde de fósforo, e que teñen outros caminos da man esquerda, son os grados, non? Son grados onde ti estás traballando con diferentes cosas do camiño, non? Entón, hai un grado inicial e logo dentro da orde de fósforo hai ata 5 grados, non? Que ten que ver coas clifás do árbol da morte cabalístico, non? Digamos que cada grado che pone en contacto ou fai que ti traballes con diferentes partes do árbore da morte cabalístico, non? Ao nivel de a vida cotidiá, cousas como sacramentos como o matrimonio ou como tal, hai que entender que o luciferismo non é unha relixión. E como tal non está dirixido a temporalizar a vida profana da persoa, senón que é unha práctica espiritual de iniciación nos misterios da oscuridade metafísica. E como tal, os ritos de paso que ten, digamos que están vinculados aos procesos iniciáticos e espirituais que vive a persona que practica a senda luciferista. Non sei se se entende o que quero É dicir. dicir, hai un bautismo luciferino, hai un rito de paso para decir agora son. Non hai un bautismo luciferino como tal, porque non é unha temporalidade da vida profana. Hai unha autoiniciación, é dicir, o proceso sempre é solitario. Entón, a persoa é a que, poñendo en práctica o camiño, pasando o primer grado, demostrando que o ha feito, pois cos seus escritos, coas súas profundidades explicativas e todo eso, demostrando que realmente ha posto en práctica o camiño, entón se considera luciferista. O que sí que hai no luciferismo é un sacerdocio. Hai un sacerdocio que é un dos grados
que digamos que son persoas que están como máis adicadas a responder preguntas, a falar coa xente, as novas persoas que entran, pois, eso, responderlle as dúdas, indicarlle un pouquiño por onde tirar, pero non é un sacerdocio como o sacerdocio católico, non? No, o sacerdocio ten máis a perspectiva de a veces é máis a perspectiva de sacar o palo e dicir, colega, espabila, sabes? Un pouquiño esa parte, non? De Sería sacar... como un guía espiritual ou un mestre espiritual. Non, pero non tanto Que como un non che guía. dictan por onde tens que ir, pero guía un pouco os primeiros pasos. Que Sí, senón sería tan anárquico que un estaría totalmente perdido, non? sí, E exacto. xurdirían moitas dúbidas. Digamos que son como... A orden dentro da anarquía que é o anárquico desto. Sí, digamos que sería un pouco como a persoas que levan máis tempo e que son os referentes e tes que preguntar, e se tes algunha dúbida de como facer algo ou tal. Sería máis iso. Unha especie de padriño no teu Algo así, proceso. sí, algo así. É máis parecido tamén a como fan outras sociedades secretas como os masones, non? Que tes que ter unha persoa que te apadriñe para entrar e pois hai xa persoas designadas para iso. Sí, porque isto que dixeches antes de demostrar que estás comprometido a través dos teus escritos ao principio, entón, claro, se supón que hai unha persoa que lee esos escritos e que di si ti estás no camiño Claro, e entras, non? Esa pareceume moi masónico o que dixeches, porque creo que en algunhas loxes masónicas tamén o fan así, non? claro. Que hai Ti tes un proceso de iniciación no que hai que tamén facer escritos de mandato e tal. Claro, ti tes que entender que as portas dunha sociedade como a nosa, dunha orde como a nosa, chaman persoas de moitos tipos. E algunhas delas non están moi ben equilibradas mentalmente, existencialmente. Entón hai que pasar un filtro, hai que coidar que non se acerquen persoas que poidan ter un problema para eles, non? Que a prácticas desequilibren máis do que xa están ou que vaya a dar problemas na orde e tal. Isto pasa en todas as ordes, en todas as sociedades. Entón é un pouquiño iso. Hai un máis alá e como é, se o hai? Vale. Dentro do luciferismo, como hai un anarquismo epistemológico bastante grande, hai persoas que son máis ateas e outras máis teístas, non? Entón, isto dependería de como cada un o ve. O que sí que concéntrase, o que sí que digamos que todos os luciferistas estamos de acordo, é que temos unha visión do máis alá moi similar a como explicaba Nietzsche, non? É dicir, de feito, unha digamos, dos acordos, dos puntos do luciferismo din que para vivir a apoteose, que é como chegar ao estado máis aló de Deus, de concentración na túa vontade espiritual, tes que vivir a túa vida como se a túa conciencia fose a vivir máis aló da morte. Pero isto nun sentido nietzscheano, nun sentido de valorar a túa vida, a túa existencia, de tal forma que se ti, a persoa que ti eres, fose a morir e fose a vivir eternamente, ti poideras vivir en soidade dentro da túa propia conciencia, non? Eso tamén fala moito realmente da exixencia moral e ética que hai no luciferismo, non? Porque a idea da vontade ten unha idea tamén de integridade da conciencia, de realmente ser consciente de quen eres, de como estás na vida e de como podería ser a túa vida na eternidade. Agora, se me preguntas a min como de forma persoal, eu sí que creo, porque dentro do esoterismo despois que nós traballamos, que é o esoterismo cabalista, maiormente dentro das clifás, digamos, non? Eu sí que estou máis cerca dunha vista teísta do tema, non? Eu sí que creo
que a vontade espiritual ten unha significación como do espírito humano caído dentro da materia, e sí que penso que pode haber algún tipo de vida despois da morte, non? Algún tipo de existencia continuada, poderíamos dicir. Como é e como será? Pois aínda estou vendo o traballo como hipótese, máis que nada, non teño unha creencia moi fixa sobre o tema, non? Vou practicando e sacando as miñas conclusións da miña experiencia coas miñas prácticas. Como se relacionas, o sea, como te relacionas ti? Xa non vou dicir un luciferista, porque cada luciferista falaba a súa maneira, é a miña conclusión de todo o que levamos falado. O resto de seres vivos non humanos do planeta / universo, que relación teñen contigo, que relación tes con eles, como sería ese ecosistema para ti? Ya. Sí, nesto o luciferismo sí que difire de moitas tradicións da man dereita, non? Eu penso que a vida existe nunha cadena trófica, non sei como se di, nunha cadena alimentaria, non? É dicir, na existencia existen depredadores e presas. Eu o vexo moito dese aspecto. E penso que todos nosotros temos un egoísmo fundamental na base da nosa conciencia. Que incluso aqueles que fan actos bons, actos morais, considerados moralmente bons pola sociedade, o fan nunha última instancia, incluso pola recompensa química da dopamina. E non creo que haya realmente un acto totalmente altruísta na existencia. Entón, eu o vexo como a un contrato de colaboración. É dicir, eu teño a miña parte máis cercana, que é a miña familia, os meus amigos e as miñas parellas, que son as persoas que eu amo e polas que eu activamente traballo para o ben común noso, non? Que son as persoas cercanas. O resto de persoas que non son cercanas, como as persoas do meu traballo, que estarían nunha segunda parte, ou os amigos un pouco máis lexanos, hai un contrato de solidaridade, de colaboración entre eles, pero bueno, se fai falla e algún fillo de puta cólase polo medio, pois tamén hai que saber sacar o palo e facerse valer, non? Co resto do mundo, pois, hai unha especie de indiferencia tendo en conta que pois todos somos fundamentalmente egoístas e o mesmo que eu traballo para o meu ben e para o ben dos meus máis achegados, todo o mundo vai a facer o mesmo. Pode darse colaboración, pode darse intereses cruzados. Hai un aspecto moi de consideración. Tamén volvemos un pouco á filosofía nietzscheana nisto, non? Un aspecto da loita pola supervivencia que eu considero a loita pola supervivencia a considero fundamental para a evolución da conciencia. Considero que os idealismos da man dereita que intentan falar de que todo o mundo é bo, de que hai unha paz idealista fundamental e de que a luz de Deus vai non sei que, todo iso é unha falsedade que o que busca é que ti non loites polo teu mentras eles están lotando polo seu, estánche a utilizar. A base fundamental do luciferismo sí que chama a entender que o mundo non é un mundo de luz, que a paz que nos predica as filosofías da man dereita é unha ilusión e unha falsedade. E que a parte da loita pola propia supervivencia é necesaria e é boa para o sentimento de aillamento e de evolución da propia conciencia. O sea, se o entendín ben, hai un punto como de darwinismo social de fondo, sumándolle o nietzscheano de lo que no te mata te hace más fuerte, dito así ao bruto.
Un pouquiño, sí, poderíamos, en reglas generais, resumila así, sí. E unha... O sea, que de poñer a outra Marxela, iso mandereica, iso non. No, sí, tal cual. De poñer a outra mexela, non, devolvela con outra hostia, por lo que entendo, non? Bueno, ese pode ser máis forte para que non che Mas, dean a segunda mellor. entrocando con isto, acórdasme unha conversación que teño tido con Melody. Ti, a nivel personal, que pensas que dentro de o que ven sendo a túa forma de pensar a vida, hai máis xente que se definiría como dunha política de esquerdas ou máis xente dunha política dereitosa? Ou algo neutro Sí. extraño? Eu, polo que teño ao redor, os practicantes máis cercáns a min, son o dunha política de esquerdas ou directamente libertarios. Directamente libertarios. É dicir, dos libertarios do Partido Libertarian, este que ten sede que norteamericano, que ten sede, hai un Partido Libertarian, porque no libertarismo hai dúas vías, hai o libertarismo máis conservadurista, que é un libertarismo que tira máis pola parte da Igrexa Católica e toda esa merda, e logo hai o outro libertarismo, que é o libertarismo aberto a nivel social, que promove leis para os dereitos e as liberdades individuais e todo ese tema, e logo na visión económica ten unha visión bastante capitalista. Eu, pola experiencia, o que soe encontrarse ou xente de esquerdas que o vive un pouquiño como viven os do Satanic Temple, os do TST, esa é a vertente máis de esquerdas, non? Que hai xente no luciferismo que o vive así, e outros, como eu, que somos máis libertarios. Dentro do luciferismo hai persoas que inda sabendo todo isto que vos dixen, estando de acordo co último que hemos falado do tema do mundo de depredadores e todo eso, están moi activos en activismo social, inda así. E hai persoas que hai unha gran cantidade deles. Eu non sou un deses, pero bueno, que o hai, que o hai. Voy a meter outro corte agora a esto. Repito. Como é que sempre pintan aos ricos ou aos poderosos como membros de cultos satánicos ou sanguinolentos? Bueno, isto ten a parte de coña, non? Que sería dicir que realmente os máis ricos son sempre os máis fillos de puta, e ser un fillo de puta é a forma na que a sociedade entende o satanismo. Pero logo sí que poderíamos decir que dentro do tema do Satanic Panic, que se queréis xa podemos falar deso co isto, non? Hai bueno, están os temas das conspiracións e todo ese asunto que é como moi histórico, non? De que os outros, os inimigos, non? Sempre o espacio marcado, non? Con os que non somos nós, non? O satanismo é históricamente unha das peores cousas que lle podes dicir que a alguén, entendo, non? Dende unha perspectiva cultural, non? En parte porque podería ser verdade que nos hemos ganado esa fama polas cousas que practicamos e todo eso, en parte tamén pois porque é unha forma de marcar a alguén, non? E ter unha xustificación para meterlle un tiro na nuca, entendo. Bueno, o de marcar crenzas espirituais como fagocitadores de nenos pequenos é moi típico na historia. Primeiro os xudeus, primeiro os primeiros cristiáns, logo os xudeus na Idade Media, os cultos pagáns que sobreviven no século XVI, considerados satánicos, ademais. Sí. Sí, E agora os satanistas.
E agora os satanistas e todo este tema desta conspiración de QAnon os que fan adenocromo coas glándulas da adrenalina dos nenos e toda esta... É a mesma merda de sempre, o sea, é un leitmotiv na historia, non? Hai unha historia moi graciosa co respecto da masonería que non sei se coñecedes, que é o que se chama a broma de Táxil, non? Táxil era un católico que quiso facerse masón, pero os masóns lle dixeron que non podía entrar, non? Entón, o home, para vengarse dos masóns e reírse un pouco dos católicos, que el consideraba que eran estaban un pouco tontos, dixo, escribiu un libro sobre que dentro, no fondo da masonería, existe unha orde, que é a orde de Paladia, creo que se chamaba, que era unha orde de satanistas que mataba bebés e que comía cousas e que tal. Entón, ese libro se fixo supercoñecido, o Papa daquel entonces falou con Leo Táxil e lle deu as grazas a Leo Táxil por explicar o que pasaba dentro da masonería e non sei que historia e tal. E logo Leo Táxil deu unha roda de prensa dicindo que non, que todo aquilo se lo había inventado él e que era unha broma e que xa estaba ben da coña. Que pasa? Que os cristiáns esa parte como que a omitiron. Teñen unha memoria la hostia de selectiva. Entón, o que faceron foi, mira, o último que dixo Táxil, nada, elevan como 300 anos repetindo a mesma tontería, que como, a ver, os primeiros 100 anos fan gracia, pero o punquiño de date conta, sabes? Porque non... É un troll histórico. Eu creo que podíamos xuntar os luciferianos e canonizar a este señor. Sí, O sea, estaría... solo por ser o único santo. A verdade é que sí. O Satanic Panic é un pouco así. Hai un libro moi interesante que chamase, creo que chamase así, Satanic Panic, Cultural Hysteria in the 80s and 90s, creo que estudia a historia do Satanic Panic en Estados Unidos. E todas estas prácticas psicolóxicas que se facían co tema dos recordos olvidados, todo isto, a xente que dicía que habían ido a violarlles a casa aos nenos, bueno, unha puta locura. Hai un documental, ao mellor está basado nese libro, porque eu iso vino con imaxes e con entrevistas recollidas e houbera como unha serie de se me lembro ben, isto non é verídico de todo porque o vin como hai 5 ou 6 anos, houbera como unha serie de asesinatos de nenos e como que culpabilizaran os satánicos e a Dungeons and Dragons e que Sí. Dungeons and Dragons era satánico porque patacas. E como iban desarrollando eso, o que se ve nos Simpson de grupos de pais queimando cousas de Krusty payaso, pois con Dungeons and Dragons, non deixarles aos nenos xogar a iso porque despois iban se volver satánicos e matar máis personas, un rollo así super Pero locura. eso que parece unha locura a nós agora, non? Porque coñecemos as fakes news e todo eso, é realmente, agora xa entrando un pouquiño na perspectiva seria do tema, un exemplo perfecto do tipo de pensamento gregario contra o que loita o luciferismo. Porque todo iso era mentira, me entendes? E foi mentira desde un primeiro minuto. E aínda hai xente que cree nesas caralladas. É un pensar, como é posible que haya persoas que pechen tanto o pensamento crítico? E cando falo do pensamento crítico, créedeme que non estou a falar tampouco de que os mass media estén constantemente dominándonos, non? Porque non son para nada un conspiranoico. Eu creo na ciencia, creo, o sea, valoro moito os esforzos da comunidade científica, valoro moito os esforzos do progreso social, porque creo que, ademais de que cada un de nós debemos de loitar pola nosa individualidade, sí que valoro as expresións humanas de loita e de progreso. Pero hai no fondo unha parte de apagar a propia conciencia, de apagar o propio pensamento e ir a onde me leve a corrente, non? E isto é un exemplo moi claro do pensamento gregario que se dá na cultura e que se dá na sociedade. É un exemplo moi claro de que é o que o luciferista intenta evitar na súa vida, non? Pensar toladas
simplemente porque me han dito que é así. Isto é con todo, me entendes? Coa religión, coas caralladas estas que pasan no pensamento social e todas estas cousas. Iniciando grabación y... A ver, ahora está grabando, xa podemos conversar. Bueno, creo que a nosa conversa sobre o que é o satanismo creo que cumpliu o seu fin, que é crear máis preguntas que respostas, así que chegado a este punto no que non saberedes exactamente que pensar de que carallo van estos tres pavos cos que estuvestes escuitando unha serie de minutos, doulle moitísimas gracias a nosa compañeira Melody por ser a incitadora deste tipo de situacións e ao señor Pitt por prestarse a ser o primeiro en pasar pola cuchilla de preguntas e a divulgación de respostas e non sei se tes algo que decirnos. Nada, a quien me esté escuchando, adelante con tu vida, dale caña, fuerza, sé libre y que arda la llama negra. Pois, sí, moitas gracias a vos los dous, a ti, Pit, por ser a nosa cobaya sacrificial nestas primeiras conversas e a ti por seguirme o rollo, Paco. E por apuntarte e aportar a tua visión, Jolín. Está moi ben.